demostrasnos eliaños, espíritus das nevadas veigas, corvos pintas de meigas, feitizos das menciñeiras, podres cañotas furadas, fogar dos vermes e alimañas, lume das santas compañas, mal de hoy. Con este fol levantaré las chamas deste lume e fuxirán as bruxas a cabalo das súas escobas. Si é verdade que tedes máis poder que a humana xente, e aquí e agora, facede cos espíritus dos amigos que están fora, participen con nós desta queimada. Por ahí.